Cando vai parar de chover en Galicia? É a pregunta máis repetida nestes días de invernía interminable, mentres o país encadea unha borrasca tras outra ata perder a conta. A mañá de onte deixou un pequeno respiro, un paréntese de luz no que mesmo se atreveron a abrir algúns claros, pero a tregua durou pouco. Pola tarde o ceo volveu pecharse e a inestabilidade regresou con tal forza que ata levantou as arquetas dunha rotonda en Santiago de Compostela. Son tantos días de auga e fortes refachos de vento que un xa non sabe nin onde agocharse. E por se isto fose pouco, onte sumouse unha intensa tormenta eléctrica que deixou máis de 200 raios en Galicia nas últimas 24 horas. Os lóstregos caeron con forza en Santiago, deixando centos de veciños sen suministración eléctrica. Tamén noutros puntos como o Barco de Valdeorras, Boborás ou Ourol quedaron ás escuras durante horas. O certo é que o mal tempo non cesa. A Coruña e Pontevedra espertaron hoxe con alerta vermella por temporal costeiro, por ondas de ata 9 metros e ventos que poderían alcanzar os 90 km por hora. Ademais, no interior da cidade do Lérez, a auga segue a caer con forza e poderían acumularse ata 15 litros por metro cadrado en tan só unha hora. E se aínda é cedo para agardar o paraugas, tamén o é para quitar o gorro e as luvas, e que tamén hoxe a neve tinguirá a montaña de Lugo e Ourense dun manto branco que podería chegar aos 5 centímetros. Galicia segue un día máis mirando ao ceo, preguntándose se o peor estará por chegar. Sí, compañeiros, está a bater con moita forza. De feito, agora, pois, cando o tubío póñame a min en imaxe xa e de saber como estou eu, pois completamente despeinada, empapada, non da auga, senón da propia auga do mar, porque xa está de saber que está pois completamente desatado. Como dicíamos, hoxe alerta vermella aquí no litoral da Coruña e teño aquí conmigo a David, ele bombeiro da cidade da Coruña, que acabou, nada, fai un pouquiño a súa guardia. David, moi bo día, por dicir algo, porque están sendo días complicados, non? Sí, cos todas as alertas que estamos tendo continuamente unha tras doutra, pois acumúlanse estes episodios tan intensos de mal tempo, de adversidades, entón, hai que extremar as precaucións. Dicíasme que a tarde de onte foi moi complicada, tivechedes moito traballo porque un regueiro de incidencias constantes, non? Sí, contra as 4:30, 5 menos cuarto da tarde, empezaron cando foi esos refachos de vento tan fortes e de chuvia tan intensa. Hubo un momento en que en 15 minutos entraron a nosa centralita aquí no Parque da Coruña 25 intervencións que se iban solapando unha tras outra e había que intentar irlle dando solución a estas, pero claro, é imposible atender a esa cantidade tan inxente de incidencias que se provocan nun moi curto espacio de tempo. Entonces, pois durante toda a tarde se foron intentando pois solventar por orden de prioridade. Claro, hubo incluso compañeiros vos que tiveron que ser desviados a Santiago. David, aquí a pé de rúa, cal foi a incidencia máis demandada? Aquí, pois sobre todo nesta zona que estamos, na zona do Paseo Marítimo, aquí debeu de entrar o vento do sur, completamente arrasou esta zona, entonces antenas, uralitas, tellas, elementos do mobiliario urbano que se desplazaban, cousas, cristais que se rompían, árbores que se caían. Entonces, bueno, foi todo eso, elementos que caían, que escachaban, que causaban problemas, e hubo que ir, pois eso, un por un, solucionando todas estas que se produciron nun moi curto espacio de tempo, moitas ao mesmo tempo, claro. Estamos a ver agora en directo esa imaxe do mar, ainda non entrou esa alerta vermella, pero preocupa moito a situación de hoxe, non? Sí, contra a tarde outra vez veñen os refachos de vento tamén importantes e a situación no mar, evidentemente, que sigue estando pois moi preocupante, pero bueno, aquí no mar, evidentemente, o que se trata é que ninguén se achegue aos paseos marítimos ás zonas máis perigosas, desde zona que sexa segura, pois evidentemente velo, respetar as sinalizacións cando se pechan os accesos ás praias, ás costas, que a xente non os salte, porque xa dentro do propio paseo marítimo xa vedes como chega ata aquí a forza do mar, canto máis se nos saltamos esas prohibicións e queremos ir un pausiño máis adiante. Hoxe é dar un pasiño máis atrás. Máis atrás. Pois moitas grazas, David, compañeiros, e xa vedes moita precaución e non achegarse ata aquí, ata a primeira liña de costa, porque xa vedes pois que está sendo a situación moi complicada. Si, estades a ver aí en directo imaxe da praia do Orzán. A verdade é que é moi bonita, pero moi perigosa, compañeiros, porque estáse a piques de activar esa alerta vermella no mar, que xa estades a ver porque está moi bravo. Espéranse que se acaben as ondas de 9 metros e a situación aquí, a pé de rúa, como dicíamos antes, chega a ser tamén moi complicada. Xa vedes que fai moitísimo vento e por eso pois as praias e os parques van permanecer pechados durante todo o día. Imos quedar moi pendentes do mar porque ás 2:30 vai subir a marea, esa pleamar, así que imos quedar moi pendentes da marea, moita precaución, non se acheguen vostedes a primeira liña de costa, compañeiros.
Pois, efectivamente, unha chamada á precaución e o sentidiño tendo en conta como está o tempo. Por certo, xa nos contaba antes Massimino, volven os invernos de antes, con moita neve, por iso, estas semanas, nosos compañeros do tempo aquí da Televisión de Galicia están aí no Pirineo Aragonés formándose sobre as virtudes que pode traer consigo a neve, por exemplo, para mellorar as nosas reservas hídricas. Hola, Ana Celia. Ben, pois última xornada que temos, Noelia e máis eu aquí en Formigal. Estamos xa de despedida nun entorno, xa non é de manto blanco, podemos dicir incluso de edredón. Sabedes que a cantidade de neve que hai agora mesmo acumulada pois é histórica. Igual de histórico que son as frontes que nos están a atravesar durante este inverno, que cando chegan aquí pois precipitan grazas a ese aire frío en altura esas nevaradas. A nos deixanos neve estas últimas borrascas, sí, en Galicia, pero cando chegan aquí este é o resultado debido á altitude. Están preocupados, sabedes por qué? Polo de xeo, porque esta neve despois en primavera vai caer todo polo val, así que será onde teñen o foco de atención. Nos daqui xa nos temos que ir despedindo, pero queremos marchar falándovos dende aquí da previsión da fin de semana en Galicia. Sabedes cal vai ser? Pois chuvia, non queda outra, falar de precipitación, de vento de sur, de novas frontes que nos van tocar tamén esta fin de semana, e vémonos mañá en plató. Adeus.